Un poeta debe ser máis útil que ningún ciudadano nese trigo, escribiu un valente inesgotable. Eu, aínda que sexa do clan que habita nas marxes, tamén formo parte desta tribu de contadores de historias, dos traballadores deste vello oficio que, en palabras outra vez de Paul Auster, é un extraño xeito de pasar a vida, pechado nun cuarto, coa pluma na man, hora tras hora, día tras día, ano tras ano, esforzándose por encher unhas follas de palabras co obxecto de dar vida ao que non existe, agás na propia imaginación. Ás veces, a min e aos meus compañeiros de profesión chámanos escritores periféricos ou localistas, porque escribimos desde Galicia e en galego. Esquecen que un escritor nunca é periférico, que o centro do mundo sempre está na súa mesa de traballo. O proceso de creación non sabe de periferias, do mesmo xeito que a lingua que usamos sempre é a ferramenta idónea, malia os problemas sociolingüísticos que poida ter. Un escritor sempre traballa desde o centro do mundo. O seu labor é sempre universal se hai a vontade e a calidade para que así sexa. Se puede ser provinciano en el centro de Nueva York, se puede ser universal en una aldea de los Andes, escribiu un lúcido Octavio Paz. Desde calquera lugar donde escriba, desde a lingua en que o faga, un escritor diríxese sempre a toda a humanidade. O proceso creativo sempre ten unha dimensión universal. Gianni Rodari, na súa gramática da fantasía, utiliza a imaxe dunha pedra que lanzamos á auga dun estanque para falar do efecto que en nós producen as palabras. Pois as palabras, como pedras na auga, provocan ondas que, expandíndose en círculos concéntricos, poden chegar ata a extrema máis distante. Isto é o que desexamos para cada un dos nosos libros. É a forza que nos guía inconscientemente mentres escribimos. Tentamos que os nosos textos cheguen todo o lonxe que a súa calidade llelo permita. Buscamos, en primeiro lugar, os lectores do noso país. Eles son os interlocutores privilexiados. Pero logo buscamos tamén os desa periferia mundial que nos rodea. Os atrancos nunca están nos textos. A creación é o ámbito da liberdade máis plena. Onde nos atopamos é nas cuestións políticas, nas relacións económicas e de poder. Escribimos nunha lingua minorizada. Pertencermos a unha lingua socialmente estigmatizada leva aparellados serios problemas de visibilidade, tanto na sociedade, e penso agora nos nosos libros, confinados como nunha reserva india en boa parte das librerías, ou no tratamento subordinado que reciben nos medios de comunicación, ou na insistente mentira de que somos unha literatura subvencionada. Tanto na sociedade, digo, como no feito de sermos traducidos a outras linguas e así chegar aos potenciais lectores de outros países do mundo. En Galicia existe hoxe unha fervencia de creatividade que non pode fluir con plenitude, pois unha boa parte das élites financeiras, empresariais, mediáticas e políticas desconfían e negan esa creatividade se se manifesta na lingua de noso. Unha lingua que parecen ver como un andazo que cómpre extirpar de raíz, tal como a nichela que eu arrancaba de neno coa miña nai na leira que tiñamos no Monte Carballo. E aínda así, malia todos os atrancos, podemos orgullosamente dicir con Galileo: Eppur si muove. Ao comezo da Historia interminable de Michael Ende, asistimos ao temor de todos os habitantes do país de fantasía, alarmados ante o avance imparable da nada, unha néboa que vai borrando con voracidade todo o trazo de vida aló por donde pasa. Tamén a min me asalta hoxe un temor semellante, convertido xa nunha obsesión que mesmo me impide desenvolver o meu labor creativo, dada a intensidade da ameaza. Porque observo como tamén entre nós avanza unha néboa inquietante e voraz, que busca tupir aínda máis as canles naturais entre os libros galegos e os seus potenciais lectores. E non me refiro aos problemas que teñen o libro e a lectura, xa tan analizados e estudados. Refírome a unha ameaza maior, que medre o número de cidadáns que non nos poden ler por non saberen de nós ou por non posuíren a competencia suficiente para facelo. Lembro a miña nai, galegofalante de sempre, e o problema que tiña coas cartas que lle escribía cando vivín lonxe. "Ai, fillo, non mas escribas en galego que non chas entendo", dicíame cando volvía de vacacións á casa. Pois a miña nai, como a tantas persoas de xeracións anteriores, furtáranlle de raíz a posibilidade de ser alfabetizada en galego. E agora, malia as voces que nos tentan tranquilizar ou adormecer, moitos de nós albiscamos o regreso de problemas que criamos superados. Persoas que aínda queréndonos ler non poden, porque no sistema educativo non desenvolveron esa competencia para lernos na lingua de noso. Ou tamén persoas que podéndonos ler refugan facelo, pois é aventurado achegarse con gusto a unha lingua alcumada de radical, de atrasada, de limitadora, de inútil, de imposta. E para escarnio maior, coa novidade de amparar esta nova situación nunha liberdade lingüística de cartón pedra que ao examinala de preto deixa ver axiña as falsidades que a sosteñen. Pois non hai liberdade merecedora de tal nome se se basea no esmagamento ou na clausura dun sector da cidadanía. Non hai liberdade se non hai xustiza e se non alcanza a todas as persoas por igual. Veñen aquí ao caso, hoxe máis que nunca, as palabras do expresidente dos Estados Unidos, Lyndon Johnson, pronunciadas no contexto da loita contra o apartheid. Dicía Johnson: pensemos nun home que permanecese encadeado durante moitos anos. Liberámolo e conducímolo á saída dunha carreira dicíndolle: es libre de participar cos outros. Acaso podemos considerar que estamos sendo equitativos? Estamos afeitos a traballar en situacións adversas. Na historia da nosa literatura, as liñas da resistencia activa veñen de lonxe. De Rosalía, rebelándose contra os que a forzaban a sentirse estranxeira na súa patria. De Curros, que denuncia a ameaza dos lobos e clama pola unión. De Cunqueiro, pechado na súa bufanda de Mondoñedo a soñar as mil primaveras para a lingua estigmatizada. De Celso Emilio, falándolle como un irmao solidario a todos os desposuídos do mundo. Lembro agora as palabras de Martin Luther King: as nosas vidas comezan a se acabar cando guardamos silencio sobre as cousas que realmente importan. A nosa forma de participar na cultura da humanidade é desenvolvendo a cultura galega. Temos dentro de nós a materia que lle pode interesar a calquera persoa en calquera lugar do mundo. Só precisamos plasmala a través do proceso de creación. Para conseguilo, cómpre chantar os pés na nosa realidade e coas raíces na terra abrirnos a todos os ventos culturais do mundo. Porque aquí están as fábricas de imaginación das que fala Manuel Rivas. Delas poden saír creacións que tamén se lean en toda a periferia mundial. Obras cargadas de vida, obras cunha luz tan forte que sexa imposible de agochar. Un dos trazos máis significativos da cultura galega, que tamén souberon expresar os membros da xeración Nós, é a súa vocación de ser célula de universalidade, a súa vontade de ser unha peza máis en pé de igualdade no mosaico mundial das culturas, a lúcida conciencia de que só se pode ser universal desde as propias raíces. Como o seixo, como o pedernal, como os buxos que asombran aí fora. Así podemos ser, así teremos que ser nestes tempos difíciles. No seu poema Loanza da Dialéctica, Bertolt Brecht dinos as palabras entusiastas que necesitamos para superar os tempos sombríos. O firme non é firme, todo non seguirá igual. Cando acaben de falar os que dominan, falarán os dominados. Quen pode atreverse a dicir xamais? Pois os vencidos de hoxe son os vencedores de mañá, e o xamais convértese en hoxe mesmo. Ou, coas palabras máis sinxelas de Manu Chao, a próxima estación, esperanza. Porque as palabras, non nos esquezamos nunca, conteñen na súa cerna a forza necesaria para cambiar a vida e para cambiar o mundo.